gañe moitos partidos, porque vexo un rival moi a batir, así que Bouzas e Cerceda. Bueno, pues, deixar fora de por ben unha aposta arriscada. Este é o Compostela, que ven nun gran momento. Bueno, esta xogada xa vimos como mellor gol. Fixadevos, é que Diego Rey estás nese momento que pasas ao lado dos rivais, parece que voas. Xa libre ben, sí. Aí se vai de un, de dous, é que cantos metros percorrería? 60, 70... 70 polo máis. Estaba, estaba casi na liña de fondo, E o gol de Recoba. Crees que se gaña este gol Recoba lle dará a camiseta a Diego Rey? Vai gañando, Eu penso que sí. Ademais, Diego Rey é desos que leva moitas semanas aí intentando. Bueno, aquí anularon o gol a Nogueira, teria sido o 3-0, pero Castro, os que vimos parte dese partido, xogou moi ben. Fixo un gran partido. Di que sí, Rocío. Sí, estiven en San Lázaro. Sí, a verdade é que tanto Castro como Compostela no día de hoxe pecaron de falta de efectividade. Se ven o Compostela marcou 3 goles, fallaron moitísimas ocasións. Un 5-5 podría ser un resultado xusto. Ou máis, incluso. Sí, a verdade é que se ven nos últimos minutos da primeira parte, o Compostela se fixo co control do xogo. Na segunda parte o partido estivo moi igualado, perdoaron moitos dos equipos. Ata este gol de Santi Gegunde no minuto 87, máis ou menos, non se pechou o encontro. E o Castro lle ganara na primeira volta. Na primeira volta.